Ola, benvidos ao podcast do Cruceiro, onde falamos ao noso cole, o mellor cole do mundo, onde podes atopar novas entrevistas, debates, cancións. Vea Cruceiro! O cole de Ferrol que máis mola. E por qué? Porque no barrio de Canido aprender é divertido. Porque no cole de Canido cada soño é conseguido. E por qué? Porque en Canido talento e esforzo van unido. E por qué? Porque en Canido medrar é o noso camiño compartido. Bo día, ai sí. Bo día, ai sí. Nos queremos estar moi juntos despois de cantar. Bo día, ai sí. Bo día, ai sí. Juntos queremos estar moi juntos despois de cantar. O tempo en Canido. Abremos la xaneliña. A xaneliña pesa cando está chovendo. A xaneliña abre, se parecendo peso. Abriu, peso, abriu, peso. Abriu, peso, abriu, peso, abriu. E na xaneliña está aberta. Que tempo hai en Ferrol? Non o ves. Benvidas e benvidos á nosa radio escolar. Hoxe abrimos os micrófonos para celebrar as Letras Galegas 2026, unha homenaxe moi especial dedicada a Begoña Caamaño, xornalista, escritora e unha grande defensora da nosa lingua e da cultura galega. Begoña Caamaño fixo da palabra unha ferramenta para informar, emocionar e dar voz ás historias do noso pobo. Durante moitos anos estivo vencellada á radio. Ese espazo máxico onde as palabras viaxan polo aire e chegan ao corazón das persoas. Por iso, desde o noso cole queremos renderlle homenaxe facendo o que a ela tanto lle gustaba: comunicar, contar e compartir. Nesta peza radiofónica falaremos do noso centro. Teremos unha sección de novas entrevistas e momentos especiais compartido por alumnado e profesorado. Tamén descubriremos quen foi Begoña Caamaño, porque o seu legado segue vivo e como a lingua galega continúa soando forte nas nosas aulas, nos corredores e tamén nestes micrófonos. Vea Cruceiro! O cole de Ferrol que máis mola. E por qué? Porque no barrio de Canido aprender é divertido. Porque no cole de Canido cada soño é conseguido. E por qué? Porque en Canido talento e esforzo van unido. E por qué? Porque en Canido medrar é o noso camiño compartido. Os nenos e nenas de primeiro B queremos ler o conto que fixemos para o certamen literario Inventa unha flor. Estamos moi contentos porque foi seleccionado. Esperamos que vos guste. A flor que é diferente. Había unha vez un campo cheo de flores amarelas. Pero había una que era diferente, era de cor azul e laranxa. Estaba triste porque as outras non a querían, decían que era rara. Pero
Pero un día pasaron por ali uns nenos e nenas que estaban a coller flores para facer un mallo. Ao vela dixeron: "Que flor tan bonita!" Sí, é moi original. Levámola para o noso mallo? Sí. E o seu mallo quedou fermosísimo con aquela flor que era diferente. O noso podcast trata dos que che gustaría mellorar no teu cole. O alumnado de primeiro A quere aportar unhas suxerencias para que o noso cole poida mellorar. Cada un de nós diremos algo. Sería interesante que se poidese estudar robótica. Gustaríame traer unha mascota de xoguete á clase. Que ocorran salles luz os mércores. Que, cando chova, estemos nun pabillón menos ruidoso. Gustaríame que hubiera máis tempo de recreo. E, por suposto, máis clases de educación física. Necesitaríamos ter máis balóns no pabellón cando haxa recreo. Pois a min gustaríame máis sesión de reli. Tamén necesitamos descansar e sería estupendo máis momento de xogo entre unha asignatura e outra. Sería interesante un laboratorio de ciencias para facer experimentos moi interesantes. Poderíamos formar grupos de nenos e nenas para practicar a lingua galega. Para mantener unha boa condición física, poder ir á piscina algún día á semana. Volta e nórdica. Esperemos que a todos as 10 gusten as nosas ideas. Saúdos e ricos. Buenos días. Agora imos falar da saída que fixeron os nenos e nenas de primeiro e segundo ao Museo de Historia Natural. Que ben o Pasamos. No museo hai dúas zonas, unha acuática con un montón de esqueletos de peixes e outros animais mariños. E outra de animais terrestres. Na parte acuática vimos os osos dunha balea como un xigante. Era enorme. Tamén había unha laura xigante e varios tiburóns. Ademais, vimos varias maquetas de diferentes peixes e de tartarugas. Na parte terrestre vimos o esqueleto e a pel dunha serpe enorme chamada boa e descubrimos que eses cánceres eran lagartos. É que existen persoas que vendo os excrementos e as pegadas saben que animal anda cerca. Había tamén moitos insectos diferentes Que estaban clasificados pola estación do ano na que os vemos. Ademais descubrimos que as cornomentas do cervo é un pouco como os anéis dos troncos das árbores. Pódese saber a súa idade segundo o seu tamaño. Había moitos osos e peles de outros moitos animais. Teredes que ir para descubrilo todo. Vide a visitalo, é gratis!
Bos días. O alumnado de segundo A do cole Cruceiro de Canido de Ferrol vai contar hoxe as cousas que máis gustan da súa clase. Ferrol mola. A miña clase máis. Somos os nenos e nenas da clase de segundo A. Imos contar as cousas que máis nos gustan da nosa clase. Gústanos os xogos que temos e facemos na nosa clase. O bingo, o pachís, os tres en raya, Xogar con os policubos. xogar co reloxos as horas, xogar coas moedas e billetes, os cartos. Medir coas cintas métricas. Gústanos moitas matemáticas. Agora estamos coas multiplicacións. A casi máis do litro. Litro, medio litro, cuarto de litro. E 2 kilos. E tamén nos gusta A educación física, as excursións, les contos. os reps que facemos en proxecto competencial. ¡Vean Cruceiro! O cole de Ferrol é máis mola. E por qué? Porque no barrio de Canido aprender é divertido. Porque no cole de Canido cada soño é conseguido. E por qué? Porque en Canido talento e esforzo van unido. E por qué? Porque en Canido medrar é o noso camiño compartido. Ola, bo día, benvindos a un novo programa das Ondas do Cruceiro. Hoxe é un día especial pola invitada que temos con nós. Ela é Ana, unha das cuidadoras do noso colexio. E imos falar un anaquiño con ela sobre o seu traballo no cole. Moitas grazas, Ana, por acompañarnos. ¡Comezamos! Que che gustaba facer de nena? Pensabas xa en adicarte a axudar aos demais? Ola, bon día, antes de nada. Pois de pequena xogaba coas bonecas e logo no cole pois xogaba moito o pilla-pilla, a goma e a corda, a saltar a corda. Onde estudaches? Pois o colexio a que fun foi en Valle Inclán, non sei se vos sona. Cando acabei a EXB, porque estudiei EXB, fun a estudiar o Instituto de Canido, que seguramente tamén coñecedes. E cando acabei o COU, fun a Santiago a estudiar na universidade, que eu estudiei Economía. Cando decidiches facerte cuidadora? Cal foi o motivo desa decisión? Pois cando fun nai e o meu fillo empezou no cole, vin que había nenos que tiñan necesidades, entón, pois, souben que había este traballo, que era cuidar nenos con necesidades. Entón, anoteime nunhas listas e anos despois, pois chamáronme. Dende aquela, pois estou traballando nisto. Este é o primeiro colexio onde traballas? Non, este é o terceiro. Pero este é onde máis tempo levo, que xa levo 2 cursos. Que é o máis complicado do teu traballo? Pois a primeira vez que fun a un cole e vin pois, os nenos que tiñan necesidades, pois chamoume a atención pois eso, que había nenos que realmente necesitaban axuda e aí entendín que éramos moi importantes. Algo que nos chama moita atención é como de complicado é manexar a cadeira de rodas. Pois mira, a primeira vez que collín a silla de rodas foi o ano pasado, con un alumno que pertence a este cole. E non é difícil, unha vez de que practicas un pouquiño xa é fácil. Tiveches antes outros traballos? Igual nos podes falar de algún deles. Pois mira, o primeiro traballo foi nunha tenda vendendo discos. O pasaba ben porque escoitaba moita música todo o día, porque tiñamos eso, sempre música con os grupos de moda dese momento. Despois, o meu seguinte traballo foi de autónoma, tiña unha tenda, despois fun administrativa, e, por último, cando dixen de ser madre, pois tuve que parar, coidar o meu fillo, ata agora, que fai 3 anos que volvín a traballar. E sobre todo, como te sentes cuidando aos nosos compañeiros? Pois moi ben, porque son todos moi bons. En definitiva, gustache o teu traballo? Pois mira, cando fui por primeira vez a cuidar nenos,
decidín que será o meu verdadeiro traballo o que máis me gustaba. Agora imos facerche a pregunta máis importante. Gustanche os pementos de Padrón? Moito, aínda que cando pican un pouco, pero sí, góstame. Pois ata aquí chegou a entrevista con Ana. Moitísimas grazas por contarnos todas esas cousas superinteresantes do teu traballo. Gracias a vos. Agardamos que vos gustara. A nós. ¡Encantounos! Hola, bo día, benvidos a un novo episodio das Ondas do Cruceiro. Hoxe estamos moi contentos porque temos con nos a unha convidada moi especial. Ela é a nosa profe de música, Eva Faraldo, e ademais tamén é bailarina. Imos falar con ela sobre a música, o baile, o cole e algunhas curiosidades da súa vida. Moitas grazas, Eva, por estar hoxe con nós. Comezamos coa entrevista. Hola, bos días a todos. Moitísimas gracias a vos por invitarme. Estou moi emocionada. Como eras de nena? Eras tranquila, inquieta, divertida? Pois eu penso que era unha nena máis ben tranquila, pero que non paraba de bailar e cantar. Así que, bueno, se eso é ser nerviosa, no, eu diría que non, que tranquila, pero con moita música. Que cousas che gustaban facer cando eras pequena? Pois, bueno, me vou a repetir un pouco, pero me gustaba moito cantar, bailar e estar coas miñas mascotas que tiña. Na miña casa tiñamos, pois, cans, gatos, galiñas, un pouquiño de todo. Eu vivía nunha casa de campo moi, moi feliz. Sempre quixeches ser bailarina e profesora de música? Pois sí, a verdade é que bailarina sempre quixen ser, pero mestra de música non estaba segura. Ata que, bueno, pouquiño a pouco me foi o destino dicindo que o que iba a ser da miña vida, e sí, esa vocación de mestra pois me veu pois aos 16 anos, máis ou menos. Onde estudaches cando eras pequena? Estudei nun colexio de Narón que se chama Virxe do Mar. E, bueno, despois no instituto no Sofía Casanova. E despois, que estudaches para chegar a ser profesora de música? Pois tiven que estudiar en Santiago na carreira de Maxisterio por Educación Musical e compaxinando cos estudios de conservatorio de piano. Así que as dúas carreiras, vamos a decir, que fixen. Foi difícil compaxinar os estudos coa música e o baile? Pois mirade, para min a danza era unha terapia, o sea, que era unha salida dentro da miña vida moi, como diría, era como unha píldora ou unha enerxía extra que me daba para poder estudiar con máis ganas. O sea, que para min non foi difícil, foi difícil entre comillas, porque sí que as horas do día eran as que eran, pero me axudaba moitísimo para poder organizarme mellor cos meus estudios. De pequena xa che gustaba a música e o baile? Sempre me gustou, porque eu penso que antes de camiñar eu xa estaba, non sei, movéndome como todos os bebés. Eu penso que cando nacemos, temos ese ritmo interior, como vos digo nas clases. O latido do corazón xa é ritmo, xa nacemos con música. Por lo tanto, que non só, eu penso que todos os humanos temos esa música no noso interior. E o baile tamén. E, bueno, eu, pois, a verdade é que sí, non paraba quieta cando escoitaba música. Con cantos anos empezaches a bailar? Pois mira, cando miña nai me inscribiu nunha academia de danza, tiña 4 aniños. Nunha academia, pero, bueno, bailar. Que che levou a empezar? Pois me levou, pois eso, que na miña casa veían que eu pois estaba bailando todo o día e cantando, e a sorte de que aquí en Ferrol había pois unha academia para ir a estudiar danza. Entón, pois nada, me levaron os meus pais, digamos. Esa iniciativa foi deles, gracias á miña familia. Tiveches algún profesora que te marcache moito? Pois sí, teño que falar de Jesús Quiroga, que él, como naceu aquí, pero se formou en Madrid, cando acabou a súa carreira de danza, veu para Ferrol e decidiu facer unha compañía de danza, que unha compañía é, pois eso, aparte de dar formación ás súas alumnas, tamén formar un grupo de baile para poder bailar en teatros.
Eu tiven a gran sorte de que me escolleu, por iso tiven a gran sorte de bailar en moitísimos teatros de Galicia e fora de Galicia gracias a Jesús Quiroga. Que tipo de baile faz? Pois mira, a formación que empecé cando era pequeniña era unha formación de danza clásica, pero eso te abre un abanico de posibilidades dentro da danza para facer distintos estilos. E a min, personalmente, hoxe en día, me gusta moito a danza contemporánea. Que música che gusta máis para bailar? Todo tipo de música que teña ritmo e que teña alegría e diversión, pero para bailar en un escenario, quizáis me guste máis a que transmita emocións así un pouquiño de melancolía, non de tristeza, pero sí de como unha emoción que teña que investigar máis no meu sentimento máis profundo para poder transmitilo ao exterior. O sea, que ese tipo de música máis melancólica ou melódica ou non, definir exactamente ese tipo de música é difícil, pero sí que sexa esa música que me deixe levar o corpo, o movimento, con moita liberdade. Preparas ti as túas coreografías? A día de hoxe, sí. Ata fai uns anos, cando sempre que tiña a oportunidade, e teño a oportunidade de bailar con Jesús, por exemplo, que era o meu compañeiro de baile, pois el prepara a coreografía e eu lle axudo. Pero cando teño que bailar eu sola, pois xa máis preparo eu sola, claro. Cal foi a experiencia máis especial que viches bailando? Pois mirade, teño bastantes experiencias, pero bueno, vos vou a contar unha, ¿no? Por exemplo, cando estábamos bailando aquí en Ferrol, no Teatro Jofre de Ferrol, estaba no público un violinista da Sinfónica de Galicia, que é de Albania, e el decidiu chamarnos e dicir: que vos parece se vades a un festival de danza en Albania que fai un amigo meu coreógrafo, porque vos estades facendo este tipo de baile tan bonito, a él lle gustou tanto, que gracias a él, porque estaba no público, fomos a bailar a Albania. Fai moitos anos xa. Pero foi o meu primeiro viaxe tan longo gracias á danza. Coñecistes a alguén famoso? Pois sí. Gracias á danza, e sin ser gracias á danza, pero gracias á danza sí que tiven a sorte de, por exemplo, aquí dentro de Galicia hai un grupo moi especial que leva moitísimos anos representando a nosa música galega por todo o mundo, que se chama Milladoiro. É moi famoso para moitísima xente ese grupo. Son músicos, persoas maravillosas, pero músicos xa moi maiores e que siguen tocando en escenarios. E para aí, bueno, pues podo dicir que son músicos moi famosos e que tiven a gran sorte non só de coñecelos, senón de convivir con eles, de crear lazos de amizade, o sea, que, bueno, estou super feliz por coñecer xente tan maravillosa dentro da música e da arte en xeral. Por que decidiches ser profesora de música? Pois porque entre que a miña formación era, pois eso, de música, non? Para empezar. Me gustaban moito os nenos, a verdad, os nenos e as nenas da vosa idade, porque tamén estaba no dilema de presentarme para ser profe de instituto. Eu podía facer tamén a oposición para profe de instituto, pero dixen, penso que me gusta máis os nenos. Entón decidín, pois eso, porque me gustaba moito as vosas formas de ser, a vosa, bueno, digamos que esta idade é a máis bonita para poder transmitir algúns coñecementos. Levas máis tempo bailando ou dando clase? Pois penso que bailando, porque como empecé aos 4 anos, e iso tamén se considera, non, que xa estaba bailando enriba dun escenario ou sin bailar nun escenario, non? Pero bueno, realmente levo máis anos bailando, moitos máis. Que che gusta máis, bailar ou ensinar? Guau, pois mirade, é que son dous ámbitos diferentes da vida, non? Pero vou a deixarme levar pola pasión que teño pola danza. Entón vou a dicir que me gusta máis estar bailando nun escenario. Eso é a liberdade que dá o escenario e esa sensación tan maravillosa, pois teño que dicir que me encanta. E tamén dar clase, lóxicamente, pero é outra cousa. Vos, cando experimentades moitas veces estar bailando diante dun público, esa adrenalina, eses nervios, esas cosquilliñas na barriga, esa sensación é tan bonita
que realmente pois a min me enche máis, lóxicamente, vale? Cantos anos levas sendo profesora? Pois, desde o 2003. Cantos anos pasaron xa? Neste cole vos vou a dicir que levo desde o ano 2008, neste cole, vale? Que xa pasaron moitos anos. Pero desde... A ver, que me fai a conta? Desde o ano 2003, quen o sabe? 23. Pois mirade, cantos anos xa, son moi maior. E con cantos anos levas no noso cole? Pois xusto, acabo de dicilo, desde o ano 2008. O sea, que mirade cantos anos pasaron, verdad? Moitísimos. Sabes tocar instrumentos? Cal é o teu favorito? Pois mirade, o meu favorito sempre foi o piano. Desde pequena tiven claro que quería tocar o piano, cando no meu cole daban asignaturas tamén extraescolares, actividades extraescolares. Eu recordo de pasar polo pasillo e escoitar que iba a outra actividade, eu iba a baile gallego tamén, e escoitaba sempre o piano. E dicían aos meus pais, eu quero ir á música, quero un instrumento que me gusta, pois o piano. Eles me dicían, pero mire, non te gustará máis a guitarra, que é máis barato. Porque nese momento, claro, a vida lles estaba custando moito, como a tantas familias, e dicían, a ver, o piano é un instrumento moi caro. Eu eu tiña claro que o piano. E ao final o conseguín, e bueno, eles decidiron que si era o que realmente me gustaba, pero realmente a día de hoxe me gustan moitísimos instrumentos que me encantaría poder aprender algún día. Vale, agora mesmo non teño demasiado tempo como para ir a aprender outros instrumentos, pero bueno, hai moitos instrumentos que son super bonitos. Como escolles as cancións dos festivais? Pois mira, ata agora que houve diferentes, digamos, ideas. A veces basándose nos proxectos do cole, por exemplo, fai uns anos que eran... Cando foi o proxecto do mar? Bueno, pois cando foi o proxecto do mar, por exemplo, no festival de final de curso, todas as cancións iban relacionadas co mar. Agora, no proxecto das Olimpiadas tamén, pois, si iban relacionados... Vos acordades que foron así un pouquiño, pois, tiñan algo que ver, vale? Si que é verdad que no Samaín, se facemos o Festival do Samaín, teñe que ver co Samaín. No Festival de Carnaval ten que ver, pois, tamén co noso proxecto. E despois tamén un pouco polos gustos musicais das vosas profes e de vos mesmos, vale? Eu intento que vos estedes contentos tamén coas cancións que escollemos e os bailes, vale? O sea, un pouquiño... digamos, en común, que todos teñamos algo que opinar. Como preparas as coreografías cos alumnos? Pois, como ben sabedes, vamos un pouquiño, eu teño unha idea, pero despois tamén a vamos cambiando sobre a marcha, porque hai ao mellor pouco espacio, ou hai uns nenos que queren estar, pois prefiro estar detrás, prefiro estar diante, nos intercambiamos, ou vamos facendo... Hai nenos e nenas que sabedes que bailades moi ben. A ver, pois entonces que se vos ocurre? Que movimento se vos ocurre? Eu tamén vos deixo liberdade neso, verdad? Non estou sempre, ten que ser así porque sí. Non, hai que deixar un pouquiño que fluya e que todos poñamos un pouquiño o noso graniño de arena. O baile de Thriller de sexto xa é un clásico. Dende cando se fai? Pois mira, é verdad que é un clásico. Aproximadamente, pois mira, se eu cheguei no 2008, pois sería no 2010, porque sí que neses anos facíamos o túnel do terror neste cole. Era unha actividade pois un poquinho terrorífica, simpática, no que os nenos de sexto estaban tapando, digamos, facían un túnel no segundo piso, e todos os nenos e nenas tiñan que pasar por ese túnel e así asustaban aos nenos. Era, bueno, xa vos explicaréis con máis calma como era ese túnel do terror, pero a partir de aí se empezou a celebrar tamén non só o Samaín, senón que o Halloween coas profes de inglés, e decidimos, bueno, e que canción podemos tamén interpretar? A máis típica, mítica de todo o mundo, universalísimo, é Thriller de Michael Jackson. E foi aí, aos 2 anos de eu estar no cole, e a partir de aí se fixo ese clásico de que todos os nenos que chegan a sexto teñen que bailar Thriller. Así que nada, para min é un orgullo. E como xurdiu esa idea? Xurdiu así, polo túnel do terror, terroríficamente falando, Halloween, os profes de inglés, Samaín, mezclamos,
como facemos algo que sexa universal. O Xamaín é universal coas nosas letras en galego, nosos bailes en galego, nos moitísimas cancións que hai, pero Michael Jackson tamén é universal, xa o sabedes, é o rei do pop. E ese videoclip de Thriller foi o primeiro videoclip da historia. Así que, bueno, marcando historia. Personalmente, a mí me encanta Michael Jackson, foi un pouco por aí a idea, como xurdiu. Como naceu o concurso de talentos do cole? Ui, pois mira, fai anos había un concurso que se chamaba Fama a Bailar. Estamos falando de fai anos tamén, pois, na época de Thriller. Entón, empezou por aí un concurso de baile neste cole, vale? Pois un concurso que non era concurso, senón que era exhibición de bailes que os nenos facían e facíades por vos mesmos, non? Entón, digamos que se parou de facer ese tipo de actividade, ou outras, e agora xurdiu, foi uns aniños tamén, pois, bueno, pois, co tema da tele, o mellor do Got Talent, do talentiño que tamén facemos en Ferrol, un pouquiño, bueno, pois, para dar renda solta á vosa creatividade, e, por que non, mostrarlle a todo o cole pois o que podedes facer e o que vos apetezca, dentro de música, danza e demais variedades. Cal é o teu artista ou grupo favorito? Uf, que difícil, é que eu sou moi clásica. E o mellor me gusta moitísimo, por exemplo, Chopin, me inspira un montón, me encanta, desde sempre me encantou, porque é un pianista, un compositor, bueno, que xa da época do romanticismo. E tamén podo dicir que a día de hoxe, pois, tamén, bueno, Michael Jackson, vamos a pasar, fixadevos que salto na historia, non? Desde Chopin ata Michael Jackson, pasando por, podo dicir, pois, por que non, Milladoiro, que estiven a sorte de bailar con el. E agora vou a dicir Lucía Pérez, porque estou con ela, sabedes, non? O mellor era outra pregunta, non sei, pero bueno, que me gustan moitos artistas que me transmitan sentimentos, emocións, pode ser, pois, alegría, de todo tipo de que claro, é moi difícil, Sinto moito non decirvos exactamente un artista, o sinto. Que música escoitas no teu tempo libre? Pois mira, a veces no meu tempo libre escoito músicas para o cole, o sea, porque non teño moito tempo libre. Ou, bueno, pero sí que un pouquiño, insisto, poño unha lista de reproducción, depende o momento e o estado de ánimo, e se estou planchando, poño unha música, e se estou bailando porque necesito expresarme, estou sola na casa, pois poño outra. Entón, un pouco variedade, vamos a decir variedade rítmica, bueno, é simplemente de poder bailar coa cabeza, co sentimento, co corpo. Que é o que máis che gusta do teu traballo? Pois mira, o que máis me gusta é cando vos estades realmente aprendendo algo, estades emocionados co que eu vos podo transmitir, e digo vos porque teño a gran sorte de tervos como alumnos, igual que máis alumnos do cole, vale, pero cando, ao mellor, despois dun festival, podo dicir tamén, os festivales me emocionan moito, porque é como un resultado dun traballo que ao mellor en pouquísimo tempo, e de repente se ve un traballo super bonito, porque o facedes con toda a ilusión do mundo. Esa ilusión, esa é que máis me emociona. Non só que aprendades o día a día, as cousiñas que vos vou ensinando, senón, probablemente, por esa característica que teño a sorte de pues, estar nun escenario e dicir, bueno, que considérome artista, vamos a dicir, non? Pois ese perfil, o sea, esa sensación de cando rematades un festival, estades super contentos, cando sale todo ben, pois eso é unha das cousas que máis me gusta, a verdad. Houve algún momento difícil no teu traballo? Moitos, sí, moitas veces hai momentos difíciles, pero como en todos os traballos. A veces incluso porque teño un mal día, como somos seres humanos, os profes, a veces nos equivocamos tamén, aprendemos cada día de vos. O sea, que momentos difíciles, pois moitas veces. E o mellor uns días disimulamos os momentos difíciles, ou que temos un mal día, ou que nos doi a cabeza, ou que... E outras veces, pois eso, intentamos que en vos non notedes nada. E falo personalmente, seguro que os restos dos profes opinan o mesmo, non? Que intentamos que non se nos note se temos un problema, porque podemos ter problemas de casa ou de outro tipo de, incluso de saúde,
pero a veces se nos nota. E, bueno, eso, son problemas, pero como calquera traballo. E agora chega a nosa pregunta máis especial. Gustache os pementos de Padrón? Anda! Me encantan os pementos de Padrón. A ver, os que pican un pouco, claro, que poñen así como é, a lingua vermella non, pero bueno, sí, gústame. Moitas gracias, me encanta esta pregunta. Ata aquí chegou a entrevista de hoxe con Eva Faraldo, a nosa profe de música. Moitas grazas por contarnos tantas cousas sobre a música, o vale e o teu traballo. Agardamos que a todos vos gustara moito escoitala. Nos pasámoslo moi ben facendo esta entrevista. Vémonos no próximo episodio das Ondas do Cruceiro. Ata a próxima! Ai, moitas gracias, que bonito. Bos días, benvidos e benvidas a este novo episodio das Ondas do Cruceiro. Hoxe, a clase de terceiro A, imos a entrevistar a Alba, unha das profes de Pedagogía Terapéutica do noso cole. Somos a túa emisora, escóitanos. Hola, Alba. Gustaríanos saber cantos anos levas sendo mestra. Hola, moi bons días a todos. Antes de nada, quero dicirvos que estou moi contenta de que me fagades esta entrevista, que para mí é un honor, Estou un pouco nerviosa, ademais. E sendo mestra, levo aproximadamente uns 10 anos, un pouquiño máis. Tes algunha anécdota graciosa cos teus alumnos ou alumnas? Buf, vaya pregunta máis difícil. A ver, teño moitas. Penso que teño moitas porque nas miñas clases o pasamos moi ben e nos rimos moito. Agora mesmo non me lembro así de ningunha para contar aquí ou que se poda contar na radio, porque o mellor ese neno ou esa nena non lle gusta moito. Pero pasamos moi ben nas clases e sí que hai anécdotas moi boas. Antes de ser mestra, traballaste en algunha outra cousa diferente? Pois sí, en moitas. Empecéi traballando, o primeiro traballo que tiven foi como niñera, coidando a nenos. Despois fui monitora de campamentos, moitos anos. E despois, xa máis en serio, mentras eu estudiaba, pois empecé a traballar nunha empresa de deportes onde combinaba os meus estudos co traballo. Co cal, eso me permitía ter unha liberdade económica para non pedirlle cartos aos meus pais e despois me permitiu que cando rematei a carreira nesa empresa tiven a oportunidade de ocupar un cargo máis relevante, por así decirlo, máis importante. Entón, empecé formándome noutro ámbito. De feito, hai nais de algún neno de por aquí que traballaron conmigo. Despois, sí que me encamiñaron un pouco nesa empresa para formar a xente. Entón, iba viaxando por toda España e iba formando a adultos, que era un pouquiño como ser mestra, pero de persoas maiores. E despois, tiven máis propostas de outros sitios, e viaxei moito, mudeime de cidade, e ocupei outro tipo de cargos noutras empresas, pero que non estaban orientados á ensinanza. Pero sí, traballei en moitas cousas antes de ser mestra. Agora van dúas preguntas. Que é o máis difícil do teu traballo e que é o que máis che gusta? A ver, vai un pouco da man. O máis difícil, moitas veces, é que atópome con nenos e nenas novos moi a miúdo. E as miñas clases son moi especiais porque somos moi pouquiños. Entón, establecer esa conexión con cada alumno ou cada alumna nova que ven pode ser difícil, porque hai xente que é moi tímida ou que ten un carácter máis complicado, e chegar a conectar é difícil. Pero, unha vez que se fai esa conexión e que se gaña esa confianza, pasa a ser a parte máis bonita, por así dicilo, porque hai unha confianza brutal, convertímonos casi en amigos e amigas, pasamos moitas horas xuntos, entón é algo moi bonito. Ademais, encántame moito preparar materiais específicos para esos nenos e nenas que teñen uns gustos específicos, e toda esa parte de preparar o material é maravillosa. E cando vemos que hai un logro,
aunque ás veces hai determinados alumnos e alumnas que van máis despaciño, cando vemos un logro concreto, é unha festa. Entón, eso é moi bonito. Das clases a todos os cursos deste colexio? Perdón, pode repetir a pregunta, que non escoitei? Das clases a todos os cursos deste colexio? Bueno, pois este ano, como sabedes, somos dúas mestras especialistas en PT, en Pedagogía Terapéutica. Entón, temos os cursos un pouquiño repartidos. Este ano, este curso escolar, non dou clase a todas. O único curso que me falta é quinto, de primaria, que hai nenos que van a PT, pero que eu non os teño. Entón, teño dende infantil ata primeiro, segundo, terceiro, cuarto e sexto. Pero quinto non o toco. Cantos anos levas traballando neste colexio? Neste colexio levo traballando 8 anos e ademais lembrome moi ben porque cando entrei neste cole estaba embarazada da miña filla maior, co cal é algo do que non me esquezo. 8 anos, sí. Tiveches que traballar moito para dedicarte á pedagogía terapéutica? Pois sí, tiven que estudiar moito e sigo estudiando moito. Porque, bueno, eu fixen primaria, despois me especialicei en PT e despois a oposición tiña claro que a quería facer por PT. Entón, a especialidade ensinoume moitas cousas, pero realmente tiven que estudiar moito para a oposición, aprender moitísimas cousas, que foi o máis difícil, por así decilo, e teño que seguir aprendendo, porque sempre aparecen nenos e nenas novos no cole que poden ter un determinado problema, unha dificultade que eu non coñezo. Por exemplo, se mañá ven ao cole unha nena cega e agora mesmo fai moitos anos que non estudio como traballan os nenos cegos, seguro que eso xa cambiou moitísimo e tería que volver a estudiar todo iso. Co cal, sempre estamos en continuo estudo. Como é traballar con nenos e nenas que necesitan do teu apoio? Maravilloso. Eu o paso xenial con eles. Hai veces que non teñen moi bons días, depende de como sexa ese neno ou esa nena, pero como nos pasa a todos. Pero é maravilloso porque sempre teñen ganas de traballar, sempre responden ás propostas que eu lles dou. Hai nenos e nenas que simplemente necesitan un pequeno empurronciño para conseguir os seus resultados, os seus éxitos. E hai outros que necesitan unha pouquiña de máis constancia. E esos nenos e nenas, como ben dicía antes, cando conseguen algo, aínda que pasemos 3 meses para aprender a letra A, cando consiguen aprender a letra A, facemos unha festa. Entón é maravilloso, a mí me encanta. Establecemos unha relación moi bonita. Quen che inspirou a ser mestra de PT? Pois que difícil esta pregunta, madre mía. A ver, principalmente vos os nenos. Os nenos e as nenas son os que a mí me inspiran, porque son a razón do meu traballo. Principalmente eso. Sí que é certo que teño algunha amiga que tamén se dedica a isto, coa cal comparto pois, moitas experiencias, moitos recursos, e tamén me axuda. Pero principalmente a miña motivación son os nenos. Tamén axudou que tivera algunha boa mestra de pequena, tamén teño que dicilo. Que ensinabas a facer este traballo? Ou de quen aprendiches máis? O mesmo, eu aprendo todos os días, vos vides ao cole e aprendedes cousas. A que sí? Pois eu veño ao cole e todos os días aprendo algo novo. Entón, os que me ensinan son os nenos, é unha conexión recíproca. E despois, claro, pois o que vos dicía era un pouco como a pregunta anterior. Teño amigas que comparto moitos recursos, moitas experiencias, moitas formacións e todo, pero principalmente aprendo dos alumnos e das alumnas. Que querías ser de pequena? Buf. De pequena quería ser, primeiro, ximnasta. Despois quería ser princesa Disney, cousa que aínda pode estar a tempo, non? E despois mestra, si que xa dende moi pequena quería ser mestra. De feito, tiña os meus bonecos. Todos os días lle pasaba a lección que daba na clase, pasaba lista, lles ponía exames, e sempre me gustou. Tiven dúbidas, cando fun un pouquiño máis maior, tiven dúbidas porque entrou aí a medicina,
por cuestións persoais, pensei en estudiar medicina. De feito, cando fun ao instituto, bacharelato, estudiei para facer algo de máis puramente de ciencias. Pero cando chegou a hora da verdade, decanteime por ser mestra. Que che fixo cambiar de idea? Para a profesión na que me dediquei? Sí. Pois, a ver, ximnasta, ten un tope de idade, entón agora mesmo non podería ser ximnasta. Princesa Disney non tiven sorte tampouco, entón me quedaba magisterio e medicina, non? Había, dixera, pois nada, penso que eu non valgo para ser médico, que hai demasiado drama, o mellor, é moi bonito axudar a xente, pero penso que hai momentos nos que tampouco se pode axudar e penso que esa parte a levaría fatal. Co cal, mestra. Se non foses mestra, que che gustaría ser? Agora mesmo? Sí. Imagino, claro, despois de todas as opcións que xa descartamos, imagino que se non fora mestra seguiría dedicándome ao que xa me dedicaba antes, que era pois traballar en determinadas empresas levando a cabo cargos directivos, cargos importantes. Supoño que estaría por aí a cousa. Que tipo de actividades facedes na vosa clase? Actividades moi guais. Sobre todo, facemos unha parte o mellor máis tradicional, sempre compaxinamos con algunha ficha ou para tener así como un rexistro, non, do que facemos. Empregamos moitísimo o xogo, a min é algo que me gusta moitísimo porque sen darnos conta estamos aprendendo. Entón, eso, facemos moitos xogos. Se, por exemplo, estades a dar algo na clase que a mí me parece interesante traballar como un xogo, por exemplo, vénseme a cabeza as unidades de medida. E digo, como lle pode entrar a este neno ben na cabeza e como pode ver as unidades de medida? Pois fago un taboleiro de un xogo de mesa e a partir de aí traballamos. Ou tamén facemos moitas actividades manipulativas. Vale, para que se vexan ben as cousas. Emprego moitísimos robots, aproveitando que agora tamén levo polos, utilizamos moitísimo a robótica, aparte hai robots, hai unha ampla variedade de robots, e utilizo moito a aula sensorial tamén. A cantos nenos e nenas daslle clase? En torno a 15. Van oscilando ao longo do curso, porque sempre hai nenos novos, e sempre ao mellor algún consegue a alta, pero eu penso que entre os 12 ou 15 está ahora a cousa. Por que lesiches este cole? Por casualidade. Gustaríame dicir outra cosa, pero os mestres, para elixir un cole, temos que facer un concurso. Se chama así, vale? Un concurso. Entón, temos que seleccionar coles que nos interesen. Ás veces temos sorte como a min, e me tocan nun cole guai, e outras, pois, nos mandan moi lonxe ou noutros coles que non nos gustan tanto. Tes algún tipo de material especial na túa aula? Sí, sobre todo o que dicía antes, xogos, moitos xogos que se poden mercar, hai algúns que merco e outros que elaboro eu. Eu elaboro moitísimo material porque me gusta. Como vos dicía, me encanta coñecer os meus alumnos. Entón, se agora teño unha nena que lle encanta a peli de Encanto ou de Coco, pois traballo en función a eso. Entón, elaboro pois contos, xogos, moitas cousas que teñen que ver con eso, pero aplicadas ao cole. Despois, eso, utilizo moitísimos robots, utilizo materiais manipulativos, e dentro da aula sensorial hai materiais chulísimos donde tamén vamos e facemos moitas cousas. Agora mesmo veño de facer un taller de hixiene cos nenos máis pequeniños. E fixemos dende asear a bebés para que eles saiban o que teñen que facer ata lavar unha boca xigante para que saiban como teñen que lavar os dentes. Así que facemos moitísimas cousas. E para rematar este episodio, a nosa pregunta especial. Gústanche os pementos de Padrón? Encántanme os pementos de Padrón. En verán, con tortilla de patacas, que é a miña comida favorita, encántanme. Grazas por deixar que te entrevistemos. Esperamos que che gustara a nosa entrevista e o pasaras ben.
Paseino super bien, estou contentísima. Moitas gracias a vos por esta entrevista. Ola, bo día, somos os nenos e nenas de cuarto A. Estamos co noso teacher Luís para coñecelo un pouco máis. De pequeno, eras bo estudante? Bueno, que tal? Bo día. Bueno, moitas grazas por entrevistarme. A verdade é que me fai bastante ilusión. Estou tan un pouco nervioso. De pequeno era bo estudiante. A ver, académicamente era de 7 e 8, o sea que non había queixa. Ás veces sacaba peor nota e tal, pero bueno, sí, eu movíame por aí. Pero cando tiñamos a idade de comportamento, bueno, creo que algúns mestres dirían que era mellorable, sí. Cando eras neno xa te gustaba tanto o inglés? Pois mira, sí. Eu comecei a estudar inglés nunha clase particular cando tiña 9 anos. Sí? A miña profesora chamábase Consuelo. Consuelo é unha muller que é nativa de Estados Unidos, ela é de preto de New Jersey. E entón ia as súas clases, que estaban moi pretiño de onde eu vivía, e ela tiña unha forma de ensinar que estaba baseada en xogos, xogábamos moitos xogos de mesa, o Monopolio, o Cluedo, todo en inglés. Facíamos fichas moi divertidas, que eran así como retos e acertixos, e gustábame moito. E bueno, sí, a raíz desas clases, pois comecei a collerle o gusto ao inglés, sí, sí. Os teus pais axudabanche ás veces a falar inglés na casa? Pois mira, non era o caso, porque eu recordo cando era pequeno que ás veces eu preguntáballe, sobre todo a miña nai, isto como se di en inglés? Sabes como se di isto e tal? E a miña nai sempre me respondía que ela o inglés non se lle daba nada ben. E o meu pai tampouco se lle daba moi ben. Decidiches estudiar magisterio por inglés ou por outra especialidade? Mira, cando eu estudei magisterio foi no ano 2011, porque antes estudara outra carreira. Eu antes de magisterio fixen óptica. Entón, sí. Entón, cando fixen magisterio xa estaba instaurado o novo plan no que non podíamos elexir de especialidades. Só podedes elexir grado de magisterio en educación primaria e grado en mestre de educación infantil. Entón, elexín educación primaria porque iso, non tiña opción de coller inglés ou outra cousa. Pero ao final do grado en mestre de educación primaria, sí que o último ano fixen as 4 ou 5 asignaturas, 4 ou 5 materias que son necesarias para que che dean a mención de educación primaria por lingua estranxeira inglés. Estudiastes algo máis que magisterio? Efectivamente, xa o comentei. A parte de magisterio, antes fixen a diplomatura de óptica e optometría. E logo tamén, que, bueno, é un título que non é universitario, pero, mira, servime moito e gústame dicilo porque estou moi orgulloso de selo. Eu teño o título de monitor de tempo libre, que o saquei o primeiro ano que estudei magisterio. Porque, claro, eu viña de traballar de óptico e que non me gustase, que non me fose ben a cousa. Entón, cando me metín a estudar magisterio, pensei que sería boa idea traballar antes con nenos, pois para ver se me gustaba tamén. Non vai a ser, non? Que fixera unha carreira outra vez e que de pronto me puxera a traballar con cativos e tampouco me gustara. Entón, iso, fixen o título, saquei o título de monitor de tempo libre, traballei, e, xa dentro do primer momento vin que iso gustábame moito, e esos son, basicamente, os meus títulos. Por que quixeches traballar de mestre? Porque a min gustame moito ensinar, sí? Dende que son mozo, a min na clase gustaba axudar os compañeiros. E claro, se mesturabas que por un lado me gustaba o inglés e por outro lado me gustaba ensinar, pois estaba claro, ser mestre era a miña saída natural. O que sucede é que, en primeiro de bacharelato, con 17 anos, tiven aí unha pequena crise de dúbida, eu estaba facendo bacharelato de ciencias, entón pensei que o mellor podíame gustar máis facer algo científico e tal, entón decanteime por óptica, pero correxín o tiro, cambiei o meu traballo e creo que
bueno, creo que acertei porque estou moito máis contento. Que é o que máis che gusta de ser mestre de inglés? A mí me gustan moitas cousas de ser mestre de inglés. Unha cousa que me gusta moito é que é un traballo no que sempre estás activo. Chegas ás 9, marchas ás 2 e non paras de facer cousas. Sempre, pois, se tens que dar clase, pois non paras, estás explicando, estás facendo exercicios, estás corrixindo, estás falando continuamente e o tempo pasa voando. A min pareceme moi entretenido. Logo, bueno, eu aparte de mestre de inglés, son secretario, entón, eso, cando non dou clase, métome no despacho e tamén non paro de facer cousas. Entón, pois, é unha das cousas que máis me gusta. Eso, que o tempo pasa moi rápido porque o paso ben. Cantos anos levas traballando neste colexio? Neste cole levo dende o ano 2020, dende setembro de 2020. É dicir, que vou facer 6 anos o próximo setembro. Ademais de ser mestre de inglés, faz algunha outra función no colexio? Pois xa comentei, efectivamente. Son secretario do cole. Que é ser secretario do equipo directivo? Ser secretario é, digamos, vou explicar as funcións, no, que teñe un secretario. O secretario encárgase de manexar as contas da escola, é dicir, xestionar o gasto de cartos, sí? Da escola. E logo tamén é a persoa encargada de coordinar aos traballadores non docentes, é dicir, as coidadoras e o administrativo, basicamente. Sabemos que coordinas o Erasmus do colexio, supón moito traballo? Pois mira, é bastante traballo, a verdade que sí. Sí, a coordinación do equipo Erasmus, bueno, o que estou facendo eu este ano é coordinar o proxecto Erasmus no que estamos implicados este curso, vale? É un proxecto que temos cunha escola de Turquía e cunha escola de Polonia. E a verdade é que sí queda moito traballo, pero é moi satisfactorio. Eu creo moito nestes proxectos europeos e todo o traballo que me leva, pois, fago con moito gusto. Que países se visitan este ano? Pois este ano, polo momento, só se visitou Turquía, vale? Foron do 10 ao 17 de abril. No día 23 de maio, imos ir a Polonia. A un pobo, unha aldeiña pequena que se chama Siniava. Sí? É unha aldea na que eu xa estiven en outubro, que viaxei coa directora, con Conchi, e a Turquía foron a cidade de Esmirna, que é a terceira cidade máis grande de Turquía. Que país te gustaría visitar no Erasmus para ver o seu sistema educativo? Moitísimos, a verdade. Mira, eu, gracias ao proxecto Erasmus, puiden ir a Lituania, non co cole, fun co CCR de Ferrol, e pareceume unha viaxe moi interesante, pareceume que nos países bálticos estánse a facer cousas importantes. Entón, pois o mellor Estonia, o mellor Finlandia, Suecia, eses países poden ser moi interesantes para visitar. Grazas a ti, temos o proxecto medioambiental co Colexio de Mirasierra. Como atopaches a ese socio? Pois sí, mira, o Colexio de Mirasierra de Madrid, pois tivemos a sorte de que nos uniron a él a través dun programa no que participamos o curso anterior, fai 2 cursos, que se chamaba Observa Acción. Vale? Observa Acción é un programa educativo promovido pola Xunta de Galicia que o que busca é que mestres e mestras dos coles galegos pois aprendan uns de outros, sí? Entón, consiste en que imos visitar escolas... No primeiro ano que fixemos, fomos visitar unha escola de aquí de Galicia, de Ribeira, na que aprendimos un montón de cousas. A verdade é que foi un cole espectacular. E o segundo ano, dámanos a posibilidade de ir a un colexio de fora de España ou un colexio de España. E a nos tocounos ir visitar o CEIP Mirasierra. E, bueno, foi unha conexión pois moi significativa, ata o punto de que, pois, despois do proxecto, hoxe seguimos en contacto. Eu xa non traballo con... Bueno, nesta ocasión non estou traballando directamente con María, pero vosa tutora, María Amado, pois aceptou, interesouse en estar en contacto con eles,
Bueno, creo que estades facendo un traballo moi interesante. Estás contento cos resultados da nosa patrulla verde? Pois estou moi contento coa iniciativa, sí, que se nos ocurriu a todos. Estou contento con que se nos ocorrera. Creo que repercute positivamente no medio ambiente. Estou contento con que os resultados son moi bons. Creo que neste último mes todos os grupos conseguiche esa insignia. Entón, en liñas xerais, penso que foi un acerto, sí. Para aprender inglés, fucheste fora de España? Non. Eu todo o inglés que aprendín foi gracias a Consuelo. Consuelo foi a que fixo esta obra. Eu soamente viaxei, fixen unha vez un curso de aprender inglés en Londres no ano 2008, pero, bueno, foron 3 semanas, pero tampouco creas que foi moi importante, non repercutiu de maneira moi notable na miña aprendizaxe. Non, eu todo o inglés que aprendín foi aquí. E por último, que che gusta facer no teu tempo libre? Ai, a min no meu tempo libre gustame facer tantas cousas, pero mira, principalmente unha cousa que fago moito é xogar ao pádel. Eu antes xogaba máis, antes xogaba case todos os días. Agora xogo unha ou dúas veces a semana, pero disfruto moito. Logo tamén me gusta ir ao gimnasio, gústame quedar cos amigos, ver fútbol, ir ao Racing, bueno, basicamente iso. Creo que así se pode resumir o meu tempo libre. Faz algún deporte? Algún deporte? Sí, xa che digo, vou a pádel e vou ao gimnasio. Aí está abrindo a pregunta, a ver que Lucía está abrindo a pregunta final. Cóntame. Gustanche os pementos de Padrón? Home, a pregunta clásica, Pois mira, eu todas as entrevistas que vexo, a xente pregunta, gustache os pementos de Padrón? A xente di que sí. A min a verdade é que os pementos de Padrón non me parecen o mellor do mundo. Tomos, se están tomos, pero eu sempre son dos que cando imos comer varios e alguén di, piñamos pementos, eu sempre digo, por min non. Pero bueno, están ben, cumplen. Queremos agradecerche esta entrevista con un agasallo. Pero bueno, un agasallo. Pero non tedes que agradecerme nada. As grazas do volar eu a vos. É unha bolsa. Unha bolsa, unha tote bag. A ver. E que ten esta bolsa? Coe a túa cara. Por favor, estou un pouco emocionado, E por detrás ten as nosas firmas. Que bonita! Sí. Bueno, que detalle, moitísimas gracias, de verdade que sí, Bueno, pero é que a bolsa non lle falta detalle, porque, bueno, o vídeo... Tengo aquí de fondo o vídeo de Rana Gustavo e a nena que canta o abecedario, que é o meu novo hit. Bueno, pois moitísimas gracias. De verdade, nada, espero non terme liado moito, que eu falo moito, xa me vedes. Veña, moitísimas grazas. Vean Cruceiro! O cole de Ferrol que máis mola. E por qué? Porque no barrio de Canido aprender é divertido. Porque no cole de Canido cada soño é conseguido. E por qué? Porque en Canido talento e esforzo van unido. E por qué? Porque en Canido medrar é o noso camiño compartido. Begoña Camaño Rascado naceu en Vigo o 14 de outubro de 1964. De pequena era unha nena moi curiosa a que lle encantaba ler libros e facer preguntas sobre todo o que pasaba ao seu redor. Medrou nunha familia onde se falaba moito de cultura e de ideas, e iso axudoulle a converterse nunha persoa moi independente e valente. Estudou ESB no Colexio Amor de Dios e o bacharelato no IEScoia 2, o actual IES Alexandre Bóveda. Despois marchou á universidade. Os estudos universitarios fixos na Escola de Maxisterio CEU, adscrita á Universidade de Vigo, onde remataría esta carreira, e na Universidade do País Vasco, na que se graduaría en Ciencias de Información.
Acabou dedicándose ao xornalismo, que era o que máis lle apasionaba. Traballou moitos anos na Radio Galega, onde defendía a lingua galega, a cultura e a igualdade entre homes e mulleres. Moitas persoas lembran a Begoña Caamaño porque utilizaba as palabras para axudar aos demais e defender as súas ideas con respeto e valentía. A traxectoria xornalística de Begoña Caamaño estivo marcada por un firme compromiso ético, acompañado dunha presencia sindical moi activa. Nos seus inicios profesionais traballou nos servizos informativos da Radio Popular da súa cidade natal, Vigo. Os seus primeiros pasos da radio e prensa escrita foi Radio Noroeste en 1985, Radio Popular Cadena Cope en 1988-1989. A partir de 1989 incorporouse na Radio Galega. A partir de 1992 trasladouse á sede central de San Marcos en Santiago de Compostela, onde realizou tarefas como redactora de diversos servizos de información no Diario Cultural. Traballou nas seccións de cultura e os servizos informativos da Radio Pública Galega e presidiu o Comité das Interempresas de Corporación de Radio e Televisión de Galicia, onde adquiriu notoriedade por as súas denuncias de manipulación do propio medio público galego e do tratamento da información sobre o afundamento do petroleiro Prestige en 2002. O seu traballo como xornalista non se limitou á radio, xa que foi colaboradora de diferentes xornais e revistas, traballando como correspondente da Axencia de Noticias Galegas e articulista nos xornais El Sol, A Nosa Terra, Novas de Galiza e na revista Tempos. O seu activismo progresista levouna a colaborar en publicacións feministas. Desenvolveu tamén labores de carácter sindical. Unha anécdota curiosa é que, aínda que traballaba na radio e estaba moi ocupada, comezou a publicar novelas xa de adulta e conseguiu converterse nunha escritora moi importante en pouco tempo. As súas novelas máis coñecidas son Circe ou O pracer do azul e Morgana en Esmelle. O feminismo de Begoña Caamaño era unha proposta transformadora, radical, anticapitalista e pacifista, que buscaba cambiar o xogo nunhas reglas dando apoio á soberanía das mulleres no centro. Foi unha das promotoras da Asociación de Mulleres Galegas na Comunicación Mugacom, con fin de defender a igualdade de xénero no xornalismo. Colaboradora en diversas revistas feministas e antimilitaristas publicadas en Galicia. Dúas das súas publicacións tiveron un peso importante no apoio do feminismo Circe e Morgana en Esmelle. Con Morgana en Esmelle, 2012, recibiu varios premios literarios entre os que se encontran o da Crítica da Narrativa Galega, así como o Premio Ángel Casal e o da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Morgana en Esmelle trátase dunha reflexión que xira en torno á responsabilidade de asumir as consecuencias non desexadas de cada un dos nosos actos. Un debate sobre a necesidade de facer compromisos incómodos e involucrarse en momentos históricos. A obra explora a culpa, a responsabilidade dos actos dende unha perspectiva feminista e crítica. Circe ou O pracer do azul é unha novela en lingua galega publicada pola editorial Galaxia no 2009. A obra vai unha reflexión de mitoloxía grega dende un punto de vista feminista, non só centrándose nas mulleres como personaxes principais, senón enfocando a súa feminidade. Debido a súa repentina morte, finou en Santiago de Compostela o 27 de outubro de 2014, aos 50 anos, deixou inacabas dúas obras. Unha terceira novela con unha muller como protagonista, Xerazade, e unha novela sobre a vida da súa bisavoa. Begoña Caamaño segue sendo unha figura moi importante da cultura galega. Neste ano, o Día das Letras Galegas está dedicado á escritora e xornalista Begoña Caamaño. A figura de Begoña Caamaño é especialmente importante porque recuperou mitos e historias tradicionais para darlles unha nova mirada desde as voces femininas. Conmemorar a Begoña Caamaño nas letras galegas tamén significa recoñecer unha literatura galega máis diversa, contemporánea e aberta ás preocupacións sociais actuais. A súa obra conecta coa mocidade porque fala de identidade, de liberdade e de necesidade de construir unha sociedade máis xusta.
Por iso, a súa homenaxe non é só un recordo do pasado, senón tamén unha homenaxe á forza da palabra comprometida. Isto foi todo, amigos. Podedes ver o programa en YouTube. Deixanos o teu comentario. Espero que los gustase. Ata a próxima, seguidores.